Na súa liña de fomentar a participación veciñal nos proxectos municipais, o Concello de Ribeira está a realizar unha enquisa para concretar os futuros usos da nave de Cerqueira, que dende o pasado mes de febreiro forma parte do patrimonio público. Desde o primeiro momento tivemos claro que o destino da conserveira Cerqueira tiña que ser un espazo multiusos, un espazo no que se puidese conxugar a tradición, o patrimonio, a cultura, o deporte, o eido social, o encontro da veciñanza, en definitiva. Así o seguimos mantendo, dentro do que é este obxectivo de facer un espacio cultural e un espacio, como digo, multiusos. Queremos escoitar a xente, queremos que os veciños nos aporten as súas ideas, porque efectivamente moitas veces nos poden escapar cousas que son vitais e que poden ter moitísima relevancia no futuro dun inmoble que é unha das grandes apostas deste Concello. Polo tanto, desde o venres pasado e ata o venres día 7 de agosto, vamos a ter aberta esa enquisa que poderán acceder todos os veciños que queiran participar a través de www.ribeira.gal. A alcaldesa matizou que se trata dun ben catalogado e con especial protección, polo que o seu uso futuro deberá respetar a esencia relacionada coa identidade mariñeira, a cultura, a innovación e as novas oportunidades para o territorio. Estamos a falar de un edificio tradicional, de un edificio catalogado, de un edificio que ten unhas restriccións, por decirlo así, non, con respecto ao que é patrimonio, porque hai que respetar, como non pode ser de outro xeito, que é o que queremos, respetar a fachada, respetar o que é toda a súa parte interior, que realmente é a beleza, é o importante, é o esencial do inmoble, esas cinchas que ten. Eu creo que o que hai que ter en conta é que Cerqueira ten que manter a súa esencia na totalidade e a partir de aí todo o que a veciñanza este disposta a aportar, benvido será. Eu sei que hai moitas ideas e a xente pode ter moitas ideas para este inmoble, pero o que hai que ser realistas e, dende logo, unha residencia de maiores non ten cabida nun inmoble que ven de ser unha fábrica conserveira e ten no seu momento tiña un fin industrial. Polo tanto, dentro de todas esas oportunidades que se nos abren con esta enquisa e con este proxecto de espazo multiusos, a min sí que me encantaría que os veciños de Bandurrío, os veciños do noso municipio tivesen a palabra. Creo que é fundamental para que o proxecto acabe as expectativas de todo o mundo escoitar. É fundamental escoitar para acertar, e iso é o que estamos a facer unha vez máis. O formulario estruturase en 4 campos sobre os valores, actividades ou necesidades que pode presentar. Estará operativo na web municipal ata o 7 de agosto.